todos, gracias por estar aquí. Nada, vamos a anunciarvos o programa que temos tanto cultural como festivo. O meu compañeiro Diego e eu, bueno, destacar principalmente, pois, unha vez máis a internacionalidade que nos exige, pois, unha serie de cousas que bueno, porque esperemos estar á altura tanto nós como o propio Concello do Carballiño, cos visitantes e con toda a xente que nos visite. Primeiro paso vos a Diego que nos fale da primeira semana cultural que vamos a ter. Ben, boi a todos e a todas. Moi ben dicía o compañero Manolo, pois hoxe vamos a falar de todas esas actividades que son moitas, son prácticamente 15 días de actividade que van hacia un público, pois, sobre todo infantil nesta primeira semana, pero despois tamén pois, hai un percorrido musical por diferentes eidos, e incluso pois, esa gran día que é a Festa do Pulpo que xa o Manolo pois, falará, e que é ali